Big Water. O libro trata sobre a vida despois do gran cataclismo na Terra. Os humanos tiveron que refuxiarse baixo terra, en estruturas chamadas colmeas. A colmea do relato vive baixo o goberno dunha raíña mala e egoísta, que dispón da auga, un ben moi escaso, ao seu antollo. Cada persoa dispón dunha burbuxa rechea de auga. Cando máis pobre eres, menos auga tes. A xente comercia con ela, rouba e fai todo o necesario para ter sempre, e así poder sobrevivir. A protagonista da historia chámase Yolanda e ten un curmán chamado Fabián, que é como o seu irmán. A idade de 16 anos quedou embarazada cando pasou unha única noite cun abázcaro chamado Aquiles. Os abázcaros son os soldados que están á orden da raíña. Yolanda tivo unha filla que chamou Lucrecia, a que cría soa. A vida de Yolanda cambiará cando volte a toparse con Aquiles, tras descubrir un home morto. O libro pareceume moi interesante, sobre todo gustoume a parte final, xa que dá un xiro inesperado á historia que me sorprendeu bastante. A escritora Antía Yáñez naceu en Burela en 1991. Gustáballe ler moito na súa infancia e formouse no relato curto. Aínda que enxeñeira de camiños, non exerce xa que adica o seu tempo á escritura e á ensinanza nunha academia. Algunhas das súas obras son de xénero infantil e outras para un xénero máis adulto. Algúns dos libros que ten publicados son O misterio de Portomarín, que ten unha segunda parte titulada O misterio do Torque de Burela. Outro libro é Plan de rescate, co que gañou o terceiro premio Agustín Fernández Paz de narrativa infantil e xuvenil pola igualdade en 2019.